Bueno, moi bons días e moitas gracias pola invitación. Efectivamente, teño unhas palabriñas de agradecemento que xa as cambiei un pouco vendo o vídeo, dá para bastante, 25 anos, vamos vendo como vai cambiando todo, incluído as personas, probablemente as perspectivas e as formas de abordar aquí un proxecto que pois xa ten casi un cuarto de século. Decía o presidente que os clústeres son importantes, son fundamentais. Esa é a principal razón de que tanto a conselleira como eu mesmo esteamos hoxe aquí. Hoxe unha mañán, dicíalle que despois desto temos tamén o clúster da automoción. Ao final falamos dos sectores estratégicos para Galicia, o que nos fan funcionar. E decía que os clústeres son importantes porque, efectivamente, o decía el, facilitan moito as relacións e as tomas de decisións, ser eficaces ao final e poder funcionar. E igual que todos os que estades aquí, necesitades unha administración que escoite e despois de escoitar decida e acerte. Nós tamén o necesitamos no sentido contrario. Un sector representado, capaz de transmitir as súas inquedanzas, o que necesita, non se sente dúas, efectivamente é imposible así, hai que intentar resumir para poder arreglar. E, polo tanto, ser capaz, primeiro, de resumir a sensibilidade, a necesidade, e, segundo, tamén, moi importante, que a veces o esquecemos, eu o digo sempre, cando falo de clústeres e de negociacións e de diálogo, esa palabra que está tan de moda agora, ser capaz de, cando chegamos a acordos, dende a Xunta, ser capaz de sostelos, e dende os sectores cos que acordamos tamén. E, polo tanto, a autoridade dos que integran o clúster en cada momento aí ten moito que decir. Por tanto, esa é a primeira razón. E segunda, efectivamente, este é un sector fundamental que move. Eu teño aquí unhas cifras que me gustaría repetir para que quede en constancia na miña intervención, que coñecedes perfectamente, pero mellor a xente non as coñece tanto. O que supón o sector da madeira en sentido amplio, ahora que falamos das cadeas de valor, que é un palabro desos que se di moito, bueno, que di que hai moitísima xente dunha maneira ou outra concernida en que un sector funcione ben. Algúns que todos temos na mente e outros que cando lles di que dicen no, é que esta empresa, esta actividade tamén está relacionada con este sector e forma parte da cadea de valor. Hai xente que se sorprende e di, pois ten razón. Ahora non me daba conta de que lle vaya ben a madeira, supón que tamén lle vaya ben esta empresa. Non a relacionaba eu directamente. Todo o que xira ao redor da madeira é deseño, está moi ben, porque explica que efectivamente isto ten un principio, que a madeira, lóxicamente, ten un final, que é toda a cadea de valor e o valor engadido que se va dando ás sucesivas transformacións, ata chegar ao final, a esas maravillas que estamos vendo agora, que se construyen en madeira, afortunadamente, cada vez máis, e que probablemente hai tempo serían bastante impensables. Impensables pola xente que as ve, e impensables incluso polos profesionais da construción, que o mellor non se paraban a pensar todas as posibilidades que teñen construindo en madeira, a decoración, bueno, tantísimas cousas que sabedes mellor que a min. Decía que hai datos que vou recordar. 2.500 millóns de facturación anual. Datos pechados do ano 2025. É unha parte importante xa do noso Produto Interior Bruto. Así un 1,8% do PIB galego. Presenza é moi importante, por eso falaba da cadea de valor, en prácticamente todos os concellos de Galicia. 95% de algún dos nosos 313 concellos ten algunha empresa, algunha parte da súa actividade económica relacionada coa madeira, con todo o sector e o deseño da madeira. En algúns municipios, especialmente os de carácter rural, o sector da madeira é o 50% da súa actividade industrial, que tanto como decir moitas veces o 50% da súa actividade económica máis importante. Por lo tanto, tamén, ahora que se fala tanto de fixar poboación e de ter actividade económica en todas partes, non só nos grandes núcleos de población, o sector da madeira ten moito que decir. 20.000 familias dependen do sector da madeira. Casi 20.000 afiliados á Seguridade Social. Algúnas empresas familiares de moitísima potencia, aquí temos un bo exemplo, pero hai moitísimas máis que empezaron traballando no sector da madeira e siguen, a través das sucesivas xeracións,
medrando, non perdendo a súa esencia e conservando esa base familiar que explica moitísima da actividade empresarial que temos en Galicia. E a partir de aí, neses 20.000 afiliados son os milleiros de transportistas autónomos, profesionais da construción, da enerxía, da logística, do deseño, da comunicación que traballan neste sector.